sitio en Galicia onde se vive o Entroido de maneira especial é aquí en Salceda de Caselas, en a feira, en Castro Barreiro, este día tan importante para eles, a guerra entre os barrios. Son de aquí, efectivamente, vivo este Entroido dun xeito especial, ademais participei durante moitos anos, fun componente da comparsa e, bueno, o vechiño sigue aí dentro. A ver, por aí están dicindo que a carroza de Castro Barreiro é moito mellor que a esta. Bueno, eso de coña, que carai. Pero no teu corazonciño seguramente que queres que a de Castro Barreiro sea mellor. Non podo negalo, nótaseme. Pero independientemente diso e de que o Barreiro sempre gana. Bueno, ao chegar esta fecha, máis ou menos. Hai familia de por medio, pero máis ou menos. Canto tempo tardachedes en facer esta maravilla? Isto leva un montón de tempo xa. Sí? Sí, Uma rosa em botão, olhada de orvalho sob os raios. Independientemente diso, teño que dicir que a verdad que é espectacular o traballo que se fai en dous barrios que nin sequera somos dúas parroquias, senón que somos dous barrios de moi pouca xente e o traballo que se está facendo cada ano é espectacular. Seguro. Sí, seguro que sí. Eso xa non se pregunta. No sorriso da cara xa se dice de que barrio é. Pois a comparsa representa o frío e os dous directores representamos o calor. No medio do frío, o cambio climático. Si, eu competín aquí cando era chaval. Isto hai un documento, unha carta escrita que hai constancia deste carnaval desde 1888. Sí. Hai unha carta aquí con o fillo de aquí, o pai escribiu ao fillo que tiña no Brasil para que lle mandara unha roupa para poder disfrazarse no carnaval aquí da feira. É un enfrontamento que debería ser un enfrontamento sano, como decimos sempre, pero desgraciadamente últimamente levase pois como ido das mans e chegas a uns extremos que non deberíamos chegar. Cando foi durante a guerra parouse polo conflito, pero despois reanudouse outra vez, incluso aquí o barrio da feira sofriu unha multa por facer carnaval estando prohibido. Non dá vergonza, son nervios agora por ter que falar diante tanta xente, pero... Pero que serías, a reina das festas? No, este ano tocou unos a nós, outro ano vai outra xente, cada ano vai xente distinta en riba da carroza, na comparsa, vamos mudando. E despois empezaron os do Barreiro e houve carnaval hasta 1956. E hoxe é o día de dalo todo e aí a demostrar que o noso barrio é mellor e esas cousas. Mira, en toda a xente que sodes da comparsa, imagínome con un montón, non hai ningún que teñan parella ou estén casados en Castro Barreiro? Sí, claro que sí, claro que esas cousas. Pero que pasa, este día non durmen xuntos? No, imagínome que xa terán aí alguna técnica para estes días non falar moito do tema, non sei, a ver, eses piques, pero sempre sanos. Despois eles pararon 12 anos, pois volveron a reprender outra vez e hasta ahora. O ser daqui, vivelo xa dende pequeniño, sempre. Vivilo, sabes, en plan, picarte cos outros, en plan, víranlos agora na farra para dicirlle que feos bandes todos, non valendes pa nada, pero... Chovera e que non se fixera outro día porque morría desde frío. Bueno, tibas que tiña de carai, pero ti tela, Bueno, tamén para o que esperamos, sí. Xa podía facer bo día tamén, Bastante mala sorte foi que tuvemos que aplazalo, pero bueno, disfrutámoslo hoxe o doble. Entra a mala sorte que hubo co tema dos temporais, aplazouse o do martes carnaval para hoxe.
Entón levamos un mes traballando antes e a mala sorte de non saber 15 días posteriores pois de regalo. Pois estamos moi ben, deseando chegar aí a Plaza do Concello para superar como todos os anos o barrio contrincante. Un pedazo de banda de música encima dun autobús cunha festa rachada na feira no Castro Barreiro en Salceda de Caselas cun parriñés de pro, pero hoxe aquí apoyando a Salceda de Caselas o mellor speaker de toda Galicia, Cristian! Moitísimas gracias. Non esperaba menos unha presentación de menor calibre. Claro. Tendo a importancia das circunstancias. Moitas gracias. O que pasa que síntome na casa. Teño que reconocer que son 60% de Porriño, 40% do Castro Barreiro. Síntome importante aquí, síntome querido, bueno, a festa, verdade que é algo que me sinto ben con ela. Sí, foi unha casualidade, porque realmente íbamos a vir un amigo máis eu, que é vos a tal, e o amigo día de facelo deixoume colgado. Entonces foi como un pouco a casualidade, pero bueno, ahora a verdade que o resultado é fantástico. Estamos ahora empezando a disfrutar. Ahora observaredes que queda moito longo e moito espectáculo. Non, lembrate que hai música en directo e ten que todos os músicos logo vanse cansando. Bueno, pero isto é unha locura. Aparte do enfrontamento que tedes unhas carrozas increíbles, un traballo. Hai moita tradición, hai 100 anos en este pobo e tedes que pensar que estades ahora mismo no meollo da actuación. Isto é un luxo, é a primeira vez que se sube alguén a esta carroza en directo. Bueno, teño que vos deixar, gracias. Continuamos co espectáculo.
Saco aquí a esta fermosa rapaciña que é miña sobrinha. Ai, claro. A mellor do barrio. Entón queres que gañe a feira, non? Non me fale nada porque eu son de Castro Barreiro. Oh! E lle teño unha rabia negra e se mira esa aí, esa aí. Sí, señor. Terriblemente neste mundo que se viu obrigado a inventar o entroido da feira é o mellor do mundo entero, porque sabemos a ciencia de ser felices, de enseñar a alegría, porque si era toda asistencia bom día, a feira, Castrino, ese é o noso lema. Que te cambian de bolsa llena de flores, donde están tomándose una cerveza, por Dios. Estas hermosas botas de soltera que están observándonos, esas son a alma de este globo. Difícil, porque aquí posicionarse supón ser un enemigo no outro barrio. Entón, eu podo decir que personalmente sempre tive debilidade pola feira, pero teño moitos amigos no Barreiro, está todo moi ben, A feira, o que gaña sempre, a feira. Feira. Isto pa sentencia, a feira non ten competencia. Vamos todos para a feira, vamos para a feira. Para a feira, a feira. Un pequeño organismo judicialidades de color amarillo porque dice come plano, trasladado la feira con ciencia ambiental, Castillo votación de ir a parar. Observen, señores, esta pequeña grandiosa carroza de Orgusco. Este ano evitamos cualquier objeto que nos cortó algo. Para pesar menos, tenemos materiales todos la máxima calidad energética. Tenemos que cuidarnos arriba. Está bendecido nuestro mundo. Yo ahora a cuidar por los ríos carosos. ¡Correcto! Yo contigo, 1, 2, 3, yo de todo. ¡Vamos!
un carnaval único e ten moita historia, é centenario e creo que é o único sitio de Galicia onde se produce un enfrontamento entre dous barrios, un carnaval histórico e emblemático onde os haxa. Unha experiencia única, irrepetible. Hai que vivilo para poder saborear.